Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. O PP aplicará os seus estatutos no caso dos 7 concelleiros de Santiago imputados por prevaricación, contra os que se abrirá xuízo oral por decidir en xunta de goberno pagar a defensa dun dos seus compañeiros de goberno imputado na operación Pokémon. Así que eses concelleiros seguirán no seu cargo ata que haxa resolución xudicial. Os edís só evitarán, como vimos comentando, o banco dos acusados se a Audiencia Provincial estima o recurso que presentaron. En todo caso, unha situación complicada, como dicía hoxe o propio Alfonso Rueda. Falaba deste asunto o número 2 de Feijóo, falaba tamén o líder do PSDG, Di Gómez Besteiro, que se foran dos seus, neste momento, tanto o alcalde como os concelleiros estarían apartados. Por aí temos que abrir hoxe un día máis a tertulia, temos tamén barómetro do CIS, que ven decir máis ou menos o de sempre, a corrupción segue a ser pros cidadáns o segundo problema despois do paro. Hai un 28,6% de enquisados que creen que a situación económica irá aínda a peor. Temos outra cuestión que comentar na mesa, as candidaturas europeas quedan aínda algunhas incógnitas por resolver. Quen será, por exemplo, o cabeza de lista do PP? Haberá que facer remodelación no goberno de Rajoy? Será José Blanco a voz dos socialistas europeos en Europa? Confirmarase finalmente Lidia Senra como candidata de AGE nesa lista que impulsa Izquierda Unida? Bueno, son cuestións estas e outras das que imos falar cos nosos convidados de hoxe. Daniel Vega, presidente de Novas Xeracións en Lugo. Que tal, Dani? Benvido un día máis. Paulo Carlos López, que é membro da Executiva Nacional de Compromiso por Galicia. Hola, Paulo. Hola, que tal? Benvido tamén. É unha tertuliana nova que se estrea e que espero que estea moi cómoda, Sofía Díaz, que é secretaria de Políticas Sociais de Esquerda Unida. Que tal, Sofía? Benvida tamén. Moi ben, gracias, Susana. Bueno, pois temos moito de que falar. Comezamos, por suposto, pola situación en Compostela, da que falaban onte en Montepío o alcalde da cidade e o presidente da Xunta. Hai, como dicía, unha presentación, un recurso presentado ante a Audiencia Provincial, así que veremos que pasa con ese auto, con ese que dita esa apertura de xuízo oral contra eses 7 concelleiros do goberno de Ángel Currás. Todo apunta, sen embargo, a que o PP non tomara medidas ata que fale a xustiza. Hoxe lle preguntaban, por suposto, un día máis o alcalde da cidade por esta cuestión. Dicía Ángel Currás que non entra en detalles da súa conversa con Feijóo, en todo caso unha conversa privada, e insistía en que estamos non ante un tema de corrupción, senón ante unha cuestión administrativa. Repito que eso queda no ámbito privado da conversa co presidente, pero en calquer caso manifestelle a miña opinión ao respecto, opinión compartida co goberno de Santiago e, lóxicamente, ele escoitou. Creo que é un suposto diferente o que estamos analizando, non se trata dun tema de corrupción, é unha decisión administrativa, non? Que por outra parte tampouco chegou a materializarse, posto que o propio concelleiro Adrián Varela renunciou precisamente a esa solicitud que tivo feito con anterioridade á Xunta de Goberno. Bueno, pois como todos estes días o alcalde preguntábanlle tamén se vai esgotar o seu mandato co equipo actual. Hoxe non respondía directamente, dicía só que seguirán traballando por Compostela. Bueno, se vos parece, antes de empezar a comentar, quería recoller tamén unhas declaracións de hoxe mesmo do voceiro nacional do BNG, de Xavier Vence, logo de participar nun acto co que o bloque escenificaba o enterro da corrupción. Imos escoitalo e logo comentamos na mesa. Temos uns gobernos que están absolutamente entregados ás tramas da corrupción, ás tramas desas empresas cazadoras de contratos, esas empresas que financian ilegalmente o Partido Popular e que corrompen as institucións, secuestran a vontade, polo tanto, das institucións e da ciudadanía, non? E, polo tanto, queremos enterrar a corrupción antes de que a corrupción enterre a democracia. Xa ven que é unha xornada de reaccións o que está a pasar na capital de Galicia, que nós, por suposto, queremos tamén comentar aquí na mesa, empezando, por exemplo, por Paulo. Como ves ti o que está a pasar en Compostela? Que crees que medidas habería que tomar? Hai que esperar, efectivamente, a que fale a xustiza, como din dende o PP? Bueno, a situación de Santiago de Compostela é unha situación extraordinaria, unha situación de desgoberno, e ante as cuestións extraordinarias creo que o responsable, non, por parte dos partidos políticos é tomar solucións extraordinarias, non? Discrepo total absolutamente co alcalde Currás en que sexa unha cuestión meramente administrativa, é unha cuestión política, de fondo político, e se ben entendo que non hai organizacións por sí corruptas, senón que son as persoas as que delinquen, sí que existen organizacións que non implementan mecanismos para prever a corrupción, como pode ser a cuestión do Partido Popular, non?
Estamos falando que a Fiscalía pide 9 anos de inhabilitación para os edis acusados por prevaricación, o artigo 404 do Código Penal, e aquí habería que distinguir dúas cuestións, o ámbito xurídico e o ámbito político. No ámbito xurídico, moi rapidamente, estamos primeiro, pasouse a fase de instrucción, recompilación de probas, recompilación de testemunhas. En ese caso, as persoas nesa fase de instrucción poden ser simplemente chamadas a declarar, testemunhas, ou poden ser imputadas. Isto que traslación política debe ter? Pois entendo que xa na mesma fase de fase de instrucción, digamos que esas persoas deberían dimitir, porque están indo xulgados, están gastando tempo na súa defensa, e non están solucionando o que teñen que solucionar os responsables políticos, que é os problemas reais da cidadanía. E agora, pasamos a unha segunda fase, que é a fase de xuizo oral, traslado da cuestión de instrucción, do que o xulgado de instrucción ao xulgado penal. E se xa, evidentemente, antes algúns pedimos a dimisión na fase de instrucción, neste xuizo oral, os imputados convértense en acusados. Por lo tanto, vanse sentar no banquillo, independentemente de onde quede a proposta a emenda que ten que se resolver a audiencia provincial. Por lo tanto, as responsabilidades políticas son moi claras. Se nun primeiro momento, na fase de instrucción, Ángel Currás tiña que ter dimitido a todos os seus edis imputados, agora a responsabilidade política xa pasa directamente a Feijóo. Feijóo que ten que facer unha xunta extraordinaria do seu partido, instar o Consello de Ministros a disolver a corporación municipal. Antes de que cheguen as próximas eleccións, instalar unha xestora. Falaba anteriormente de que en épocas de cuestións extraordinarias, como que está vivindo agora mesmo o Concello de Santiago de Compostela, temos que ter, digamos, solucións extraordinarias. E a solución pasa porque Feijóo, presidente da Xunta, reúne o seu equipo e insta o Consello de Ministros a disolver a corporación municipal e convocar unha xestora. Sofía, concorda nesa solución que propón Paulo, disolver a corporación, unha xestora, nomear unha xestora? Nomear unha xestora pode ser a medida máis práctica porque por temas de plazos e demais non tería moito sentido agora mesmo facer unhas eleccións anticipadas cando queda pouco máis dun ano para a convocatoria normal de eleccións. O que non pode facerse é que a cidade, a capital de Galicia, siga en mans dunhas persoas que non poden representar a cidadanía dende os xulgados. A situación que hai no Concello de Santiago é completamente insostible. A cidadanía xa non vai a aguantar con isto porque parece que non ten límites o aguante da maioría social co algunhas das prácticas que fan as persoas e que fan algunhas organizacións políticas. O que estamos vendo neste momento, ese pseudoacordo que non se vai a facer en ningún modo oficial entre os partidos do bipartidismo, o PP e o PSOE, que se están respetando como primos irmáns nestas cuestións, porque ambos teñen moitísimas persoas encausadas e ningún dos dous quere a rexeneración democrática que é necesario, nos pensamos que a cidadanía xa non vai aguantar esta situación e vai a exixir que se tomen medidas desde as instancias que sean necesarias. E se a Feijóo non lle interesa neste momento que teña que haber unha xestora, el non pode poñer os seus intereses persoais na política nacional e na política estatal e non resolver esta situación de Santiago que o alcalde acaba de decirnos que non pensa resolver. Como pode atreverse a decir que isto queda no ámbito privado? Non hai ámbitos privados na responsabilidade política. Bueno, falaba do ámbito privado na súa conversa con Feijóo, non era unha cuestión que non quería detallar, pero bueno. Esa conversa non era íntima, esa conversa era un encontro político diante desta situación que temos. Non lles estamos preguntando se tiveron algunha conversación íntima sobre as súas persoas. Estamos falando dunha responsabilidade política. Que fale o primo irmán dos socialistas, a ver que nos conta el como ve a situación en Santiago. A ver, matiza. Nin irmán dos socialistas. O que me chama a atención é que os partidos da izquierda, tanto do nacionalismo como o Partido Comunista Izquierda Unida, pois pareceme bastante penoso que fagan xuizos paralelos ou que se crean xuíces a xusticiar os políticos. Porque, basicamente, eu coincido que os partidos políticos non son partidos corruptos. Claramente que hai persoas que forman
parte deses partidos que son corruptos. Iso é un daño moi importante, pero non é un daño solamente para os partidos políticos, sino que é un daño fundamental para a sociedade. É dicir, que haxa un político hoxe en día que meta a mão ilegalmente no bolsillo do contribuyente é un delito. E é un delito non porque lle faga daño ao partido político, sino que lle fai daño á ciudadanía en xeral. O que pasa en Santiago, por desgracia, está pasando en moitas cidades. Está pasando en Ourense, está pasando, e o Partido Socialista terá moito que explicar, e o partido que o soportaba e o que o apoiaba en Coruña terá moito que explicar o que pasaba en Coruña, terá moito que explicar o Partido Socialista e a izquierda e o Bloque Negrista Galego en Lugo, porque temos o alcalde con máis imputacións de Galicia, ese é o alcalde socialista de Lugo, e aquí en Lugo, aquí en Santiago, pois, como dicía Alfonso Rueda, é complexo, pero eu digo que hai que respetar a xustiza. Si respetamos todos a xustiza, non podemos facer xuicios paralelos. O que temos é que respetala. E cando a xusticia fale, pois este debate terá sentido, porque podemos contrastar e afirmar que houve políticos que meteron a mão ilegalmente no bolsillo e os que non fixeron nada, pois haberá que devolverlles a honorabilidade. Porque vostedes dous ahora mismo xa non imputaron, sino que culpabilizaron ao partido de goberno. Non, deixeme acabar, porque quero deixar isto claro. A teoría do ventilador está moi ben, pero non está sendo fondada a cuestión, Dani. Non está sendo fondada a cuestión. Non é teoría do ventilador. E eu gustame que me acaben de deixar expresarme, porque é a miña parte do discurso, porque o discurso ten que ser moral tamén. É dicir, se hoxe en día temos algún político que practica a corrupción é que hai unha falta de principios e de valores na sociedade. Porque os políticos non caen do ceo. Os políticos nacen e crecen na sociedade. E se hoy hai persoas que non poden estar desempeñando o seu cargo, pois non podemos falar con medias verdades, sino que temos que dicir as cousas con claridade. Aquel que meta mão ilegalmente, fora da política. Pero non podemos xulgar antes que a xustiza. Por tanto, respetar a xustiza é respetar os seus plazos. Respetar os seus plazos é respetar as súas sentencias. E aquelas persoas que non fixeron nada, vostedes dous xa as xuzgaron. Polo tanto, a ver quen lles devolve a honorabilidade. Con isto eu non defendo naide. Con isto o que digo é que a política non é corrupción. O Partido Popular non é corrupción, ni ningún partido. Hai algunha persoa que fixo mal e non pode estar representando a ningún partido político. Mira, unha cuestión, Dani, perdoa que te interrumpa. Sí. Imos ver, primeiro, a teoría do ventilador está moi ben que é a que utilizas no Partido Popular, dicindo que querendo eludir responsabilidades. Isto pasa en Santiago, pasa en Lugo, fai no Bloque, fai no Izquierda Unida, fai no todo o mundo. Independentemente diso, o que hai que facer é asumir responsabilidades políticas. Entón, a teoría do ventilador, para min particularmente non vale. Pero cara é a miña teoría. Primeiro, no, pero podes explicar que era a miña teoría. A tua teoría de empezar a disparar a discreción e fuxir do centro de debate, que é unha situación extraordinaria que existe en Santiago de Compostela. Un segundo, Dani. A ver, Dani, logo lle retrucas. Eu deixeche falar, por favor. Dicías que eu dixen, hai persoas corruptas, non hai organizacións corruptas, efectivamente, pero sí que hai organizacións que teñen introducido no seu ADN comportamentos corruptos e que non establecen mecanismos de prevención da corrupción, como é o Partido Popular ou como tamén pode ser o Partido Socialista. No, eso non lle podo consentir. No, pero que non lle logo falamos diso. Eu voume poñer que o Partido Popular é o partido da corrupción. Eu voume poñer na posición logo lle respondes como queiras. Un observador externo que chega a capital de Galicia, que ten que ser o motor económico, o motor cultural, o motor científico deste país, e se ve con que só se fala de corrupción, de Pokémon dunha cidade con desgoberno, porque mira unha cousa, en lugar de estar gobernando, están nos xulgados, en lugar de estar amañando as fochangas de San Pedro, están nos xulgados. En lugar de facer e resolver o problema de Galeras, están nos xulgados. En lugar de vinificar na política, están nos xulgados. Ese é o problema. E por iso hai que diferenciar unha cuestión, que é a inocencia penal da inocencia política. A inocencia penal, como decía Carlos Varela, por certo, co alcalde da Coruña, dicías ti que había que respetar os xuíces, xa lle dixo, métete nos teus asuntos, pois o fiscal superior de Xustiza de Galicia, Carlos Varela, dixo que a inocencia penal se rixe polos principios
dá evidentemente os principios de inocencia e de presunción de inocencia, pero a inocencia política tense que guiar polos principios da transparencia, a ética, o compromiso e a anticorrupción. Polo tanto, o que é lóxico, o que é coherente, é que tanto na fase de instrucción como na fase de xuizo oral, todos os imputados, ou neste caso acusados, teñen que dimitir de xeito inmediato. Por qué? Porque estamos falando de institucións, estamos falando da desafección cidadá, estamos xogando da gobernanza deste país e da gobernanza de Santiago de Compostela. Polo tanto, non eludan as responsabilidades e, por favor, dimita e que Feijóo convoque a sabe o que xestora. significa a palabra imputado? Sí. Bueno, este é un debate que xa temos estamos no xuizo de Bueno, instrucción, pues entonces non é culpable. na recuperación, Un imputado pero non que é estamos culpable. falando de que xa estamos na xuizo da xuizo oral, que son persoas acusadas, e en da que non sexa culpable que diferenciar entre esas dúas inocencias, a penal e a política. Sofía. Si xa se falou tantas veces, como podedes seguir mentindo tan descaradamente cando xuntades o tema da responsabilidade judicial na que ninguén se mete e a responsabilidade política? Apartarse do cargo público, apartarse da política mentras un está encausado non afecta a honorabilidade dunha persona. Afecta manterse, apegarse ao asento, non irse, teña uns problemas judiciais que ten. Eso é o que vulnera e o que acaba coa honorabilidade, que é un valor imprescindible na política. En ningún momento dixemos cual tiña que ser o resultado dese xuizo, pero sí que teñen unha responsabilidade política, e que pase o que pase, despois no xulgado, todos tenemos para sempre na memoria esas conversas que oímos cando se fala do sumario. Entón, serán culpables, serán inocentes judicialmente, será o que sexan, pero non son persoas que xa non poden representar a cidadanía. E se o Partido Popular considera que teñen a valía, que seguen tendo a valía suficiente, pois terá que ser a cidadanía, dende logo, quen se posicione nas eleccións, e por suposto que estou contigo no que dicías antes, que os políticos non caen dun ovni e se instauran nunha sociedade. Estamos inmersos nunhas tramas nas que hai corrupción política, nas que hai corrupción empresarial, que parece que ten que ser invisible e que é un tabú falar dela, e nas que hai corrupción cidadá. Ti eres da provincia de Lugo, eu originariamente son da provincia de Ourense, que nos van a contar do caciquismo e do clientelismo, verdade? No, que nos van a contar na Diputación de Ourense. Que é verdade do que decías antes, que sin clientes non hai cacique. É verdade que a sociedade, a cidadanía en xeral, tamén ten un papel en todo isto. Pero é verdade que as persoas que temos unha participación directa na política temos que dar exemplo. Moi ben, pois encántame o seu discurso. Dar exemplo, No, pero dar encántame o seu exemplo de discurso. coherencia, temos que dar exemplo de coherencia e iso non o podes negar. No, pero... Porque non eres ti unha desas persoas, non tens que defender eses sinvergüenzas necesariamente, no. si ti eres unha persoa coherente, responsable e decente. Mire, eu voulle explicar. A mí me encanta a coherencia en política, cousa que en Izquierda Unida é bastante complicado manter ese discurso, porque vostede acaba de dicir que todos os imputados se teñen que ir fora. Pois dígallo ao seu compañeiro de Izquierda Unida de Andalucía, porque é o vicepresidente do goberno, e respalda e apoia a unha corruptela, pero moi grande, moi grande. É dicir, estas montañas que temos en Galicia tan grandes, así é a corrupción en Andalucía. Por tanto, vostede, se é coherente e pide que os imputados saian fora da política, por que non o piden Andalucía ao seu partido? Por que o seu partido sigue protexendo a trama corrupta do sindicalismo en Andalucía? Por que siguen protexendo vostedes a un vicepresidente en Andalucía? Non o podo entender. E agora volvamos. Estás de acordo con ele, supoño, porque ti estás facendo o mesmo aquí, estás de acordo con eso. Eu nunca dixen que eu defendía a ningún imputado, nin a ningún político que esteña en tramas corruptas. Eu nunca defendo a naide desta calaña. Eu o único que defendo é a xustiza. Por tanto, se nós defendemos a xustiza, temos que defender a xustiza para todos. E defender a honorabilidade para todos. E hasta onde eu sei, e non son xuiz, nin son letrado, pero hasta onde sei eu, un imputado non é culpable. Un imputado non ten ninguna culpabilidade. Non estamos falando un diso, imputado é para ir falar ali, expresar o que sabe e contar o que lle pregunta o señor ou a señora xuiz. Nada máis ni nada menos. Pero vouche facer unha pregunta, Dani. No, pero espere, deixeme acabar. Ahora, respetando a xustiza... Todos con brevidade, porque temos que ir case a publicidade. Temos que dicir con toda claridade que vostedes non respetan a xustiza. Vostedes son xuíces paralelos. É dicir, ahora que se ven tantos xuíces, casualmente
que teñen que dimitir do seu cargo, en moitos platós de televisión vostedes fan o mismo. Venen a impartir xustiza aos platós de televisión. E a xustiza non se imparte neste plató de televisión. A xustiza impártese nos tribunais. Nada máis ni nada menos. Por lo tanto, vamos deixar actuar a xustiza. Vamos a facer menos ruido e máis traballo. Vamos a deixar, e queiran ou non queiran, en Santiago existe un goberno, un alcalde. Por cierto, para meu entender, un dos mellores alcaldes que existiu en Santiago. Por lo tanto, deixen de acusar e colaboren máis coa xustiza. Non fagan xuizos paralelos. Mensaxe final, que temos que ir case publicidade, rapidamente, cousas que vos queden por apuntar, ou que querades unha especie de resumo, non? Creo que o que ten que facer agora mesmo Feijóo é disolver a Corporación de Santiago, que evidentemente hai que diferenciar entre inocencia penal e inocencia política, non? Que os representantes públicos están para gobernar, e para gobernar ben. E Dani, falabas antes de sempre falas da cidadanía, a cidadanía de Santiago está farta de ver como os seus representantes públicos están máis tempo nos xulgados que nos concellos. Está farta de ver que prácticamente ten a toda a corporación chea de lixo ata arriba e que só falta por imputar ou acusar os mobles do edificio Raxoi. Por lo tanto, creo que a conclusión é vamos dignificar a política, imos evidentemente respetar os procedementos judiciais, pero sobre todo, ante todo, imos lanzarlle unha mensaxe de regeneración democrática á cidadanía. Iso pasa, por primeiro, na fase de instrucción, dimitir, e xa na fase de acusación, na fase de xuízo oral, que Feijóo tome cartas no asunto, porque a responsabilidade política de Feijóo é que disolva a corporación, o que insto o Consello de Ministros a facela, polo ben da cidadanía, polo ben de Galicia e polo ben da política, porque o que facedes, algúns de vos, non ti, o que facedes non é política, senón... O que facedes, o que fan moitos militantes e dirixentes do Partido Popular non é política, chámase delincuencia. Non, pero é que iso non me podo permitir. Mire, non, déixeme aclarar unha cousa, mire. Vostede debeu, non sei que tomou esta tarde. Quero saber que tomaría porque... Café con leite ou agua. Pois ese café con leite eu creo que non pode tomalo outra vez, porque ven moi valiente. E claro, vir valiente e soltar aquí o seu discurso e o speech que lle mandaron en compromiso por Galicia, pois claro, é erróneo. Non lle podo consentir que diga, en primer lugar, que o Partido Popular é un partido corrupto. Que permita corrupción, Dixo con toda claridade que o Partido Popular é un partido corrupto. Iso non lle podo consentir, porque vostede pode dicir que é un ladrón, e non lle vou dicir. Pero iso non se... Porque non o son. Cuidado con esa man, Dani, que te chegas moito, Sofía, hai pouco espazo. Por tanto, como eu non son corrupto, non lle podo tolerar que diga que o Partido Popular está formado por xente ou que é un partido corrupto. Que permita corrupción. Non permita corrupción en ningún caso. Eso que lle quede moi claro. Nin permite, nin está formado por delincuentes. Eso, eu recomendaríalle que retirara eso. Na pausa o aclarades. Porque vostede eu... Pois temos unha amistade de fai pouco tempo, pero caime ben. Pero permítelle que lle diga que retire eso. A ver, non lle podo... Non, señora directora. Que retire que o Partido Popular está formado por xente delincuente. Eso non lle podo permitir. O que fan os dirixentes do Partido Popular non é política, senón corrupción. Permíteme que... A señora directora non entendeu que Paulo Carlos López dixera iso. Entendeu perfectamente. Ahora, eu entendino perfectamente. Por tanto, si quer que este debate vaya en líneas moderadas, recomendolle que utilice lenguaxe moderado. Nin utilice partido corrupto, nin formado por delincuentes. Eso é unha barbaridade. E ustedes están na oposición e nós estamos no goberno. E a xente vota sistemáticamente o Partido Popular. Por qué? Porque é un partido que traballa. É un partido que levantou Galicia e seguirá levantando Galicia. E non promete, nin vai a prometer nada que poida incumplir. Por lo tanto, non vai a protexer en ningún caso a ningún corrupto. Queda claro. Sofía, a túa mensaxe que nos queda... Actitude bronca, actitude intimidadora, generalizar e facer non te axuda cando non tes ninguna maneira de defender o que está ocurrindo en Santiago. Pero que teño que defender eu? Vamos a ver. Vostede mesmo ten que defender o vicepresidente de Andalucía. Vamos a ver. Eu non defendo a naide. Vamos a ver. Eu defendo o meu partido político. As persoas que nos dedicamos á política, que adicamos unha serie... Moi breve, Sofía. Que adicamos unhas horas á política con toda a ilusión, que creemos na política, que creemos no público, e a cidadanía en xeral non nos merecemos que os titulares da cousa pública estean nos xulgados. Só por eso, cando unha persoa está implicada, participando, como lle queiras chamar, dun asunto judicial, debe apartarse do seu cargo público. Eso para poder facer posible deso que falamos desa regeneración democrática. Cando os tiña imputado?
Cando está involucrado desa maneira, cando está... Claro, moi buena aclaración. pero Cando vamos a estén ver. involucrado. Pero Xa como non estás dicen o defendendo mesmo. a cantidade Xa de non dicen o persoas, mesmo. cargos públicos, como non vamos a facer esta reflexión Pero, de por que non dice imputado? de que tipo de persoas, se dedican a política, que tipo de... Pero non xa non dice imputado. Estas mezclas que hai entre ese político, empresario, presidente de club de fútbol, que vamos a ver, esta é a élite. Non me respondeu o señor Esta é a Valderas, élite política que queremos. Por que non me Porque dice ni nada do ti, señor ni Valderas? eu, ni seguramente Pablo Pero por que non me dice queremos nada do falar señor de eso. Non me Valderas? interrumpas, porque a actitude bronca non che vai a dar máis a razón, Pero dígame entendes? algo sobre o señor Cando no vicepresidente fondo, da como Diputación. cidadás Mira, os tres, seguramente teremos moitas cousas en común. Seguramente Pero tes algún. o A ver papel- se na publicidade tes o sabemos papel que tes aquí. O A ver papel escrito por mí. Tes o A ver papel se que na tes. publicidade sabemos que tedes en común. Facemos un pequeno descanso, Sí. collemos folgos, a volta falamos de outras cuestións ca mirada posta xa nas eleccións europeas.